O presidente da Xunta anunciou a aprobación da oferta de emprego público docente para o 2022. Deste xeito, acumulase a 2021 e suma un total de 2.600 prazas. O titular do goberno galego, Alberto Núñez Feijo, anunciou hoxe na rolda de prensa do Consello a aprobación da oferta de emprego público docente para este 2022, unha convocatoria que se suma a de 2021 e que supón que este ano se oferten un total de 2.628 prazas. Despois de destacar que as probas destas dúas ofertas, que se condensarán nunha única convocatoria, realizaránse a partir do 18 de xuño, Feijó destacou que ante a intención do Ministerio de modificar o sistema de posicións, Galicia decidiu adiantar a aprobación desta OPE para dar tranquilidade e certezas aos expositores que levan meses preparando os exames conforme as regras habituais. Son 2.600 prazas, como digo, de 61 especialidades. 87% son de novo ingreso e 329 son de promoción interna. No caso das prazas de novo ingreso, serían 950 para educación primaria, mestres, 1.269 para educación secundaria, institutos, 45 para profesores de escola de idiomas, 8 para artes plásticas, 27 para docentes do subgrupo A2, que teñen competencias para dar módulos de FP, e 144 prazas en especialidades do distinguido corpo de profesores técnicos de FP, que as convocaremos cando o goberno nos concrete a nova lei de formación profesional na que está traballando neste momento. Doutra banda, o presidente anunciou que destinará 3,5 millóns de euros para potenciar a adquisición de vivenda protegida en cascos históricos e no rural, así como a compra por parte de mozos menores de 35 anos. As persoas interesadas poderán ter unha axuda equivalente ao 20% do valor da vivenda, cun límite de 20.000 euros para menores de 35 e entre 16.000 12 e 12.000 euros para o resto dos cidadáns maiores de 35 anos. Requisitos, ser adquirente ou adxudicatario dunha vivenda de protección autonómica. Segundo, ter suscrito un contrato privado de compraventa avisado no Instituto de Relevo Vivienda Solo ou unha escritura pública. E mañá publicaremos a resolución da convocatoria abrindo o prazo ata o 30 de setembro. Por tanto, ponemos a disposición 2 millóns de euros unha axuda entre 12.000 e 20.000 euros por adquirente de vivenda na comunidade autónoma. Por último, Núñez Feijo informou de que a Xunta financiará a creación de 30 novas casas rurais do maior para alcanzar os 113 centros repartidos por toda a comunidade. Tomamos a decisión de crear 30 novas casas do maior en 30 concellos galegos, chegando así a 113 concellos galegos 113 casas do maior espalladas polo territorio de Galicia, normalmente por lugares de pouca densidade de población. Ademais, segunda decisión, para as casas que leven en funcionamento tres anos, imos a incrementar un 25% o que pagamos o cuidador, pasando de 19.600 euros a 24.200 euros. E, ademais, imos a pagar un extra de 5 euros por persona día para facerse cargo do desplazamento. Se o maior non pode, por razón de autonomía ou por razóns de que están un pouco longe da casa do maior, se vai a buscar para traerlo a casa e se devolve o seu domicilio e pagamos cinco euros por maior o día de cada un dos maiores que veñan as casas do maior e necesiten un transporte. Para concluir, Feijó lembrou que nas casas do maior, fórmula pioneira en España, aténdese de maneira totalmente gratuita a cinco persoas maiores durante un máximo de oito horas diarias de lunes a benres, con flexibilidade horaria e garantías de seguridade e calidade.